Nascer, xa dar guerra, apreixando as mamilas que nos calan ao protestar, sen direito a ter voz propia. Desobedecer as leis do vestir e o calzar pra felicidade alcanzar, como vi ventos no ar. Explorar os sentimentos, partillar sen coaccións, informacións cooperativas de contrabando meniñas. Esa tempestade abaixo, ou tan alto que os ollos voan. Asas novas nas miñas mans, cáeseme acá a máscara en sorrisos. Dixiro súa lingua, vamos ao encontro do espello, o rompemos se unha rosa cresce nas feridas, allei a reptar, esquecida do dente, con un fogo propio a darlle espiños. E eu non sei se sou este desexo, esta luz acuática e pecadora, esta ansia de rúas, esta aventura de pedra ao labrarse, este boneco de papel que se lisa. A rosa xa é árbore cuando a casa se incendia. O conto hai que saber contar moi ben o momento do clímax, da intriga. Eu escoiteille contar ao señor Antonio nunha figadeira de cando no 36 era un rapaz. Dicía, os rapaces íamos coas vacas pro monte. Pasaban os escapados e dábannos caramelos, comida, eh? Naqueles tempos de escaseza moito lle lo agradecíamos. Se andaba cerca a Garda Civil, poñíamos toxos con flor na Peneda Grande. Se non sabíamos deles, toxos sen flor. Se algunha vez nos preguntaba a Garda Civil, nós nunca viramos nada. Pero un día vimos como por un camiño fondo ían en dirección contraria á Garda Civil e aos escapados. Non había remedio. Íanse cruzar. Uf, empezamos a tapar os oídos. Non queríamos oír os tiros. Pero me cago en su Dios. E aquí sacaba do peto o librito Rei de Espadas, do outro peto a petaca co tabaco cuarterón e poñíase a facer o cigarro que acendía cun chisqueiro de mecha. E mentres contaban cousas de cando el era rapaz, que todo era máis traballoso, que había moito máis respeto, todas esas cousas. Acendido o cigarro, volvía ao conto. Empezamos a tapar os oídos, non queríamos oír os tiros, pero a que non vos imaginades? Pararon, uns sacaron tabaco, outros as botas de viño, botaron uns grolos e cada quen seguiu o seu camiño. Que listos eran todos, me cago en su Dios.